Boas noites. Fixemos aí unha 13-14 co horario do directo de hoxe. Foise un pouco ollo. Dixen no vídeo de YouTube que era ás 8, pero na miña cabeza estaba que era ás 9. De feito, no Discord estaba pa ás 9. Entón foi un fallo aí o de dicir que era no vídeo de YouTube ás 8 para que hoxe traballaba pola tarde, saín ás 8. Entón era imposible que empezase o directo ás 8. Xa vin xente escribíndome aquí no chat ás 8 da tarde. Vin xente aí no Discord tamén, pero estou aquí, o sea, directo. E a ver, hoxe vai ser a primeira parte dun directo que todas os que o vexades e as que o vexades, ao final do directo de mañá, a parte 2, imos vos dar a todos un título que vos vai puntuar no CXT, vai vos puntuar nas oposicións e vai vos puntuar en todos os lados, que vai ser un título de experto cotilla en CXT. A primeira parte do experto en cotilleos do CXT vou na impartir eu. Segunda parte vai na impartir mañá, tamén aquí nesta canle Alberto. Eu vou vos explicar cousas da propia páxina do CXT que seguro que moitas descoñecedes, de cousas que se poden facer na propia páxina do CXT. Vou vos explicar tamén como se renuncia, como se alega o baremo agora, etcétera, etcétera. Ademais diso, vou vos contar algunha novidade que temos aí no Discord, unha canle nova que hai, pero, para iso casi prefiro cambiar de pantalla xa. Aquí estamos xa en pequeno. Hai aquí unha canle nova que o outro día pediulle alguén a Alberto, entón dixemos, pois vamos a intentar, porque nos pedían unha canle para falar de oposición, de listas abertas noutras comunidades autónomas e estas cousas. Entón, claro, digo eu, para facelo, imos intentar facelo ben, a ver se podemos conseguir unha canle automática sobre iso, que funcione soa. E ao final, pois, conseguín aquí meter aquí abaixo de todo, tedes unha canle que pon bolsas docentes, entón aquí avisa de listas abertas, vale? En principio, aínda que agora mesmo só está avisando de cousas do exterior, en principio debería avisar tamén de listas abertas aquí en comunidades autónomas de aquí de España. Entón, nada, os requisitos, pois se queredes consultar algunha, consultade, que eu agora non me vou poñer aquí a explicarvos iso, lóxicamente. Pero iso, que saibades que hai unha nova canle que publica automáticamente a información sobre listas abertas, vale? Xa vos digo, de momento, aquí só vexo cousas do exterior, pero espero que acabe poñendo tamén cando se abran listas aquí, o que pasa que teño que esperar que se abran nalgúnha comunidade para ver se realmente isto responde. Entón, de momento imos dicir que está en probas todo isto. E nada, vou xa directamente ao CXT. Non sei se hai alguén por aí, xe é raro que non escriba ninguén no chat. Así que escribistes, hola Alberto, acabo de estar falando con Alberto hai un cachiño preparando o directo e falando sobre o que vai explicar mañá. O que vai explicar mañá Alberto, lóxicamente, vai estar tamén moi, moi, moi interesante, porque Alberto que vai facer aquí en directo para todos e todas vós é un Excel que vos vai permitir que unha vez que metades os datos do voso CXT de todas as persoas, leva un pouco de traballo, vale? Pero mañá cando vos lo explica Alberto xa o vedes. Leva un pouco de traballo, pero é un traballo que se fai nunha hora, non sei, Alberto, corríxeme se me equivoco, pero eu penso que nunha hora o que vos vai explicar Alberto ben se dá feito, que é un Excel onde ides meter todos os datos da xente que participa no CXT, as súas peticións, as vosas, etc. Entón ides ter un Excel que, a medida que vaiades vendo renuncias na páxina web do CXT, que despois xa vos ensino como se ven, a medida que vais vendo renuncias, vos nese Excel ides poder poñer a renuncia que aparece na páxina web do CXT e o Excel vai traer un botón que ides pulsar nel e o Excel automáticamente vai recalcular toda a adxudicación do CXT e así podedes ver nese momento cal sería o voso novo destino xa que cambia. Fiabilidade, pola miña experiencia a fiabilidade foi do 100%. A min o centro que me salía no CXT era o que me acabou saindo, o centro que me saía no Excel do CXT foi o centro que me saiu como adxudicación definitiva. Alberto penso que tamén lle funcionou, é dicir, é bastante útil. É mañá ás 8, vale? Mañá sí que é ás 8. Hoxe era cando era ás 9, pero foiseme a min a olla e pensei que iba a ser ás 8, pero non, era ás 9 porque antes non podía, que estaba traballando. Entón hoxe está sendo ás 9 e mañá vai ser ás 8. Alberto,
vale? Así tamén desapareceu un pouco de aquí, escoitades unha voz distinta. Por certo, ten unha voz moi agradable, Alberto, xa veredes. E ademais, xa vos anuncio tamén que Alberto, igual non o sabes, penso que xa o podes intuir se non o sabes, Alberto tamén vai estar aquí un pouco máis pa diante para falarvos sobre oposicións, vale? Para darvos consellos e, bueno, ten moitas cousas interesantes que contar entre os dous e a ver se atopo algunha persoa máis, sobre todo interesaba alguén que fose membro de algún tribunal, se hai alguén por aí, hola, que me escriba por privado. Entón, algún membro de tribunal que nos conte, pois, bueno, que vos dé consellos aos opositores e opositoras. Pero xa digo, hoxe a cousa vai do CXT. Entón, nada, iso. Hola a Marta, a 21, a 21, a Tere, a Alberto, a Ana, a Pislucos, a Tere outra vez, a Rebeca, a Valteira e todos os que estás por aí. Entón vou directamente xa ao CXT, vale? Bueno, o de sempre. A páxina web do CXT, pois eu penso que a xente xa sabe de memoria, non? www.edu.xunta.gal/CXT. O primeiro, como a sempre, identificarnos. Deixadme ver o tamaño de pantalla que teño. Vale. Identificarnos aquí no botón dereito da parte superior, escolledes aí a chave 365, usuario de educación, o que vos sexa máis cómodo. Eu penso que o primeiro que vos vou explicar é como se reclama e como se renuncia, así deixamos cousas interesantes tamén para un pouco máis para diante. Hola Pablo, Galicia Music, hola. Deixamos cousas así máis interesantes un pouco máis para diante, vale? Entón, imos con isto das reclamacións e renuncias. Para iso, o que tedes que facer é pulsar aquí onde di participación. Iso sí, antes, esperad un momento, vou abrir o programiña famoso que sempre me olvido de abrir e que me acordei agora. Vou no registrar para que non me dé despois os erros famosos. Vou quitar de aí. Entón, a ver. Algún día acordareime de facer isto antes do directo. Pero de momento non me acordei. Entón faigo así. A ver. E está. Agora copio isto. Agora registro. Xa está. Vale, xa acabei. Vale, agora vedes isto que é máis fácil. Vale, pulsades, como dicía, imos ver como se reclama e renuncia en primeiro lugar. Entón, pulsades aquí en participación. Lóxicamente, renunciar só poden as persoas dito o máis claro posible. Os que estades en prácticas, os que estades en expectativa de destino, non podedes renunciar. Os que sodes funcionarios de carreira con destino definitivo, sí que podedes renunciar. Vale? Iso tedo en conta. Entón, pulsades en participación, escolledes aquí o concurso, eu vou escoller o de secundaria, porque lóxicamente vou cotillar na miña propia instancia, vale? Non me vou poñer a cotillar aquí noutros, que podería, pero vou facelo na miña propia. Entón, secundaria, e escollemos, vale? Entón, o escoller, xa ides ver que abaixo de todo, non vos asustedes, eu teño tropecentas instancias abertas porque axudo a xente e porque fago vídeos, entón por iso teño tantas abertas. Pero vos ides ter bastante menos e aquí debaixo de todo é onde vos vai aparecer a posibilidade de renunciar, vale? Non reclamar, estamos con renunciar ao concurso. Se queredes renunciar, eu, por exemplo, vou renunciar aquí en directo ao concurso de secundaria para que vexades como se fai, vale? Entón, simplemente pulsades aquí onde di renunciar e agora pulsades aquí en renunciar. Vedes que pon aquí arriba que a operación realizouse con éxito, entón agora o que tedes que facer é volver a baixar para baixo e pulsar aquí onde di xerar PDF, renuncia, concurso, non sei que, non sei canto. Entón pulsamos e vedes que non la enviou ao buzón de informes, vale? O buzón de informes está aquí, nesta parte esquerda do menú. E aquí vedes que temos a renuncia que acabo de xerar agora ás 21:08, vale? Entón vou na descargar para o meu ordenador e vou abrir esta carpeta para que poidades vela, vale? Está aquí. Vale, esta sería a miña renuncia á secundaria, vale? Don Pablo non sei que, condení non sei canto, non sei que tal, renuncio a... Déixame ver que este renunciando ben, vai renunciar ao que non quero. Profesores de ensino secundario, vale? Aquí pon sinatura da persoa interesada, non fai falta que o imprimades, non, porque xa asinades na sede electrónica, vale? Entón nada, guardade este documento ben, porque agora o que temos que facer é ir á sede da Xunta.
Lembrade que o que estou facendo tedes de prazo ata 1 de marzo, é unha renuncia que estou facendo, só pode facela persoal que teña destino infinitivo, vale? Eu teño destino infinitivo, entón non quero que me den nada en secundaria, entón estou renunciando, vale? Entón imos á sede da Xunta, pulsades aquí, poñedela en galego, se vos pasa como a min, que non vola pon en galego, cambiades aquí unha cousa que pon no enderezo es por gal, e xa vos funciona en galego, vale? Pulsades en entrar, e agora tedes que buscar a instancia que presentastes ao CXT, vale? Vai ter o código, se non lembro mal, é de 0012A. Aquí a tedes, vale? Sería, vos seguramente teñades unha soa, a non ser que como a min participarades por varios corpos, que entón terades dúas como a min, vale? Eu vou buscar cal é a de secundaria, porque eu quero renunciar a de secundaria, non quero renunciar a de escola de idiomas. Entón vou abrir esta, a ver se fose esta xa. Solicitude. A ver. Onde está aquí? Secundaria. Bueno, sei no polas peticións. Se teño só unha petición, se teño moitas, esta é de secundaria, porque teño moitas peticións aquí, entón é de secundaria. Entón esta é a que quero renunciar, vale? Esta que teño aquí. Entón simplemente, que teño que facer? Pulsar aquí onde di renuncia, vale? Aceptades este aviso. Isto non fai falta que cobrades nada siquiera. Aquí pon motivos da renuncia, se queredes que a consellería saiba o motivo polo que quere renunciar, pois poñedes, senón penso, porque estou facendo por primeira vez, penso que vos vai deixar continuar sen poñer aí nada, vale? Aquí seleccionades a Dirección Xeral de Recursos Humanos e agora pulsades aquí en continuar. A ver se deixa seguir, efectivamente deixou seguir. E agora o que tedes que facer aquí é achegar ese documento que era a renuncia, vale? Eu voulle poñer de nome renuncia, gardades e achegades a renuncia. Eu vou na arrastrar porque xa teño aquí aberta na carpeta esta. Aquí está, renuncia, vale? Entón achego aí a renuncia. Vedes que me aparece que ten un nome que me ocultaron porque tiña máis de 55 caracteres, non pasa nada. E cando achegades aí a renuncia, dades a continuar. Vale, aquí tedes para ver, comprobar que efectivamente estades subindo realmente a renuncia e tal. E agora o único que tedes que facer é pulsar aquí en firmar e enviar, chegavos un código ao móvil, vale? Metedes o código que vos chegue, eu ainda me vou pensar un pouco da renuncia, pero vos metedes o código do móvil e dades aquí en continuar, vale? Así que cancelo. E así xa estaría presentada a vosa renuncia. Lembrade, tedes ata 1 de marzo, non o podedes facer se estás en práctica, se estás en expectativa, todo isto, aí non podedes renunciar, vale? O que si podedes, sobre todo se estás en expectativa ou tedes... se participas con puntos, non con 0 puntos, con 0 puntos que alegades ao baremo agora, pois non ten moito sentido porque participas con 0 puntos. Pero se participas con puntuación, o que tedes que facer é, estamos outra vez de novo na página web do CXT, vale? Tedes que buscar a instancia que presentades, agora estamos alegando ao baremo, vale? Xa non renunciando, alegando ao baremo. O prazo é o mesmo, remate 1 de marzo. Para alegar o baremo, buscades a instancia que presentastes, vale? Eu vou alegar, por exemplo, na instancia de secundaria, eu a que presentei foi esta, que me pon asinada e presentada, foi a que presentei de secundaria, vale? Entón, para alegar ou reclamar ao baremo, tedes que pulsar aquí onde di reclamar baremo, pulsades, e ábrensevos os mesmos cadros que se vos abrían cando antes, no prazo do CXT, facíades alegación ao baremo, vale? Entón aquí, calquera cousa que queirades reclamar, cubrides a vosa alegación. Eu, por exemplo, vou alegar no apartado dos cursos, que é onde seguramente alegue moita xente. Entón, escribides, pois, calquera cousa. Eu vou escribir, pois, vos aquí o que tedes que poñer é a xustificación das alegacións que introduzades, por exemplo. É dicir, desenvolvedes aí con boa narrativa os motivos polo que queredes que algo que non vos puntuaron, vos lo puntúen, vale? Perdonade se vai algunha falta de ortografía, para que aquí saime moi en pequeno non vexo, principalmente. Entón, cando acabedes, dades aquí a agardar,
vedes que se guardou con éxito a instancia. Agora dades aquí abaixo outra vez en volver, por favor, señores da Consellería, se está por aí da Consellería de Educación, por favor, poñédeme o volver aquí arriba, home, que non vos a costar tanto poñer o volver, porque se me levades a páxina para arriba, pois poñede aí o de volver, porque senón temos que baixar todo para baixo e aquí pulsar en volver, vale? Agora, ao pulsar en volver, o que tedes que ir é a instancia que estaba eu antes, que é esta, da asignada e presentada, pulsar aquí onde di reclamacións, non onde di baremo, vale? En baremo non, baremo vai ser o baremo, en reclamacións. Entón, pulsamos en reclamacións e vedes que nos enviaron outra vez a instancia ao buzón de informes. Volvemos ao buzón de informes. Vedes que xa temos aquí a alegación ao baremo, vou a abrir para que a vexades, vale? E ides ver que no apartado 5.1 pois vai aparecer o que vos dixen de vos aquí o que tedes que poñer a xustificación das alegacións que introduzades, vale? Ben, isto quedades vos con el ordenador, que despois idelo ter que volver a subir á sede, vale? Como entregamos isto na sede? Pois imos outra vez á sede electrónica, buscades outra vez a instancia do voso CXT. Sempre tarda moito últimamente a sede electrónica en abrir a páxina de inicio, non sei por qué. Antes non pasaba isto, agora tarda moito sempre, non sei. Entón, buscades a instancia, que vai ser a de código ED012A, pulsades nela, como acabo de facer eu, e agora, en vez de darlle a renuncia, que foi o que fixemos antes, agora o que tedes que facer é darlle a alegacións. Pulsades alegacións, continuades. Aquí, outra vez de novo, se queredes escribir e alegar aquí o que irades alegar, pois facédelo, e en documentación que se presenta, pois poñedes pois alegacións ao baremo, por exemplo. Alegacións ao baremo. Dadeslle a seguinte, aquí abaixo. Bueno, antes, lóxicamente, son vai facer un erro seleccionades o destinatario. E pulsades aquí en continuar. Deu un erro, teño que escribir aquí algo. Bueno, pois aquí alegades, non sei que pon o apartado do procedimento, formula as seguintes. Eu poñería, sinceramente, alegacións incluídas no documento que se achega. Aí xa está. Porque aquí, en relación ao solicitud de procedimento, conformidade, por formulas seguintes, alegacións incluídas no documento que se achega. Eu escribiría algo así. E nada, dades a continuar. E agora o mesmo de antes. Engadides un documento que sexa alegacións baremo. Gardádelo. Seleccionades aquí o documento no vosso ordenador e outra vez vou non volver a achegar. O que pasa que agora non sei onde me guardou. Bueno, vos idelo ter guardado no vosso ordenador, vale? Eu non sei agora mesmo onde me guardou a instancia, supoño que en descargas igual, a ver. Pois non sei onde me foi. Será que non descarguei? A ver. É que non descarguei no buzón de informes. Vale, descargádelo no buzón de informes, que a min olvidáraseme. E agora que sí que o teño descargado, pois sí que o vou poder achegar. O que pasa que agora non vou saber onde mo descargou. A ver se igual no escritorio. Bueno, se non abro aquí xa está. Alegacións, aí. Vale. Aí vai. Vale, vos subídelo na vosa sede e eu vou no arrastrar que me é máis cómodo. Vale, aí vai. Aí está. As alegacións ao baremo, vale? Unha vez que teñades isto, o mesmo de antes, aquí abaixo pulsades en continuar, podedes descargar para ver que realmente, despois do problema que tuven eu, pois realmente estades achegando o baremo, vedes que, as alegacións, perdón, vedes que eu sí que as estou achegando, vale? O mesmo que escribín antes. E unha vez que rematedes, firmades e enviades o documento, poñedes o código que vos chega aquí ao móvil, pulsades en continuar e xa estaría feitas as alegacións ao baremo do CXT, vale? De momento, as persoas que levades visto hasta aquí xa sodes polo menos expertos en renunciar e en alegar ao CXT, vale? Agora imos coas cousas interesantes da páxina web do CXT, vale? Vou vos explicar, por exemplo, vou vos ensinar
como se ven as peticións que fixeron todas as persoas, como se ven o baremo desas persoas, cantas persoas tedes diante para un determinado centro, como ver as persoas que van renunciando, que iso o de... Vou empezar por aí, vou vos ensinar como se ven as persoas que van renunciando, vale? Porque iso vai vos ser moi importante para mañá, porque mañá cando Alberto vos explique que no SLS tedes que meter as renuncias, vos tedes que primeiro comprobar nas vosas instancias do CXT quen renunciou, e unha vez que sabedes quen renunciou, vos no Excel poñédelo e xa vos calcula automáticamente a adxudicación, vale? Entón, como se ven o das renuncias? Mirad, ides aquí, a listaxes de concurso. Pulsades onde di listaxes de instancias. Seleccionades o corpo de participación voso. Eu xa dixen que vou cotillarme a mí mesmo, vale? Eu teño que seleccionar lingua e literatura galega, que é a miña especialidade secundaria. Pulsades en buscar e vedes que vos devolve todas as persoas que están participando no CXT como a vos, vale? Onde está o de renuncias? Aquí, claramente. Renuncia a concurso, vale? Ides ver que dentro duns días van empezar aquí a aparecer persoas que aquí lles vai aparecer un sí. Ese sí vai ser o que despois, imaginadvos que aquí en Manuel González Alvarellos lle aparecese un sí. Vale, pois ides ao voso Excel, que mañá vos explica Alberto como se fai, e no voso Excel, a Manuel, introducideslle un sí en renuncia. Dadeslle o botón de recalcular a adxudicación e vai vos dar unha adxudicación nova en función, tendo en conta, a renuncia de Manuel, vale? Entón, agora voume buscar a min e explícovos como se cotillean máis cousas, vale? Por exemplo, eu debo estar na páxina 7. Non, xa mellorei un pouco, xa estou un pouco máis para arriba, na páxina 6. Ah, mira, son o primeiro da páxina 6. Está ben sabelo. Esperad un momento. Fago aquí uns segundos de incómodo silencio. Se queredes cotillar a alguén, por exemplo, o baremo, a puntuación que ten unha persoa ou de onde é ou calquera cousa, o que tedes que pulsar é que onde pon ver detalle, vale? Pulsades en ver detalle, entón vedes que todas estas pestanas que aparecen por aquí vos ides ter acceso a todas, vale? Incluso aos meus datos persoais. Ensinóvos aquí en público porque calquera que participe no CXT pode velos e acceder, así que pa que ocultalos? Vedes que me aparece onde teño o meu último destino definitivo, vale? Ou a modalidade de participación, pero o interesante daqui que é, lóxicamente, o baremo para saber en que puntos teño. Imaginadevos que sodes a persoa que está detrás de min e queredes pasarme con puntos. Bueno, pois a ver en que lle podo pasar. Pois vedes que eu non teño, por exemplo, nada de escola de idiomas, pois se ti faz escola de idiomas e eu non, pois vamos pasar porque tes puntos que eu non teño logo. E iso, aquí des poder ver absolutamente todo, eu que sei, podedes ver incluso hasta os cursos que teño feitos, é dicir, non só comigo, con calquera persoa podedes facer, vale? Ademais diso, tamén cousa moi interesante e que vos recomendo saber onde está son as peticións, porque tamén pode ser el de mañá de Alberto e deste ter que saber onde están estas peticións, porque así des ter que copiar de cada persoa. Aquí tedes, por exemplo, as miñas peticións, vale? Ordenadiñas aquí, todo o que eu pedín. Isto podedes velo de calquera persoa, vale? De calquera persoa que participe no CXT, lóxicamente. Que dicides por aí? Ola, que ben que vos atopo por aquí. Non estábamos escondidos ni nada, estábamos aquí non sei por que diso de que nos atopas, pero bueno, atopámonos ben. Se na reclamación ao baremo queres subir algún documento máis, ademais da alegación, a ver, se queres subir algún documento máis, o que tedes que facer, esta persoa dice alegando o baremo, non? Ademais da alegación, vale, mira, era isto, alegacións, se te fixas, Bea Grandal, cando lle das aquí tiña que escribir algo, senón non me deixaba, aquí vou poñer algo tamén, aquí recursos humanos, mira, Bea, non? Sí, Bea.
aquí sabe anexar outro documento. Entón, pois poño, sei, documento 1, guardar. Agora ves que me sae anexar outro documento. Anexo outro documento. Documento 2. E vea así ata o infinito ou máis alá. Bueno, ata o que che deixa a aplicación, para que me entendas. Pero farías así, vale? Vea Grandal. M. Valteira, teño 0 puntos por estar en prácticas, cando poderei meter todos os cursiños, etc. Tiveches un prazo para meter cursos e todo o que tú quixeiras, quixeses, M. Valteira, ata o 15 de febreiro estivo en prazo. E vas ter outro prazo cando abra o CXT do seguinte ano. É dicir, en outubro, novembro deste ano vas poder facelo. Podemos ver a túa comida favorita? A miña comida favorita no CXT non se pode ver, pero se queres digo xa, Nuria, por ser ti digo che cal é a miña comida favorita. Eu, se teño que escoller unha, eu creo que polvo. É a miña comida favorita. O de protección de datos para outro día. A ver, protección de datos é o CXT, calquera que poida participar pode ver todo o que estou vendo eu. Eu, por iso mesmo, bueno, protección de datos, que non sei hasta que punto vería aquí protección de datos, pero por respeto máis ben, eu estou ensinando a miña instancia, non a dos demais, que podería, porque está aí, non, calquera pode vela, calquera que participe. Dicía porque tiña que facer unha preguntita e no disco igual me tardaba a resposta. Pois pregunta. Xa fixaches. Se te presentaches no 21 para convocar te poñemos na documentación que se presenta. Vai dar igual 20 que 21. Pero se a túa convocatoria é do 20, pois pon 20. E se és de profesorado técnico de FP, como a convocatoria foi no 21, pois pon 21. Eso existe só para os alumnos, nós non temos dereito a iso. Boas tardes, Pablo. Despois de subir cursos nestas 2 semanas que abriron para oportunidades en prácticas, os cursos das universidades que non aparecen como homologados, pero que cumpren con requisitos, debemos solicitar a súa homologación ou tramítese de forma interna. Normalmente de CGPG se metes os cursos no prazo do CXT, xa xos homologan, xa os mandan directamente eles a homologar. O que pasa é que non chega a tempo normalmente, pero ti como os metiches moito antes, pois seguramente che chega a tempo, senón cando sexa o CXT terías que solicitar a homologación. Vale, disto xa acabara, vale. Agora, outra cousa curiosa. Hola, JM Redo. Estamos aquí falando, dándolo todo do CXT. Podemos alegar un mérito novo adquirido despois de sair a listaxe provisional do CXT? Non. Iso preguntoume moita xente, ou máis ben moita xente díxome que ia facer iso. Eu xa lle dixen, a ver, facédeo se queredes, pero non vos deberían, xa digo deberían, non vai a ser que se lles vai a olla o faigan, pero non vos deberían ter en conta ningún mérito novo, vale? Só se poden alegar méritos que xa estivesen metidos no prazo de participación do CXT, ata o último día de prazo, como en todo. Entón hai moita xente que di que a min chegou unha formación agora e quería metela. A ver, ti podes alegar que queres metela, pero en principio non deberían e non creo que chavaremen. Pero claro, eu non vos vou dicir non o fagades, non vai ser que vos cole. Pero bueno, en principio non vos van ter en conta. Vale, agora, máis cousas interesantes que hai por aquí. Se ides a listaxe de instancias, vale, que é onde xa vos digo, tedes que buscar todas as instancias da vosa especialidade, onde as podes ver. Hai unha cousa moi curiosa que é, imaginadevos que, a ver se me participa o chat, a ver. Decídeme aí alguén do chat un centro que vos interese de Galicia, dame igual. Alguén que participe no CXT que me diga un centro ao que lle gustaría ir. Pois escribideme aí no chat un centro que vos gustaría ir. O primeiro que escribía, a ver, Tere, Valle Inclán de Pontevedra, vale. Pois imaginadvos, Tere, ti imagínate, xa está, non escribades máis. Co Valle Inclán, o que vou ensinarvos agora valevos a todos para facer o que vou facer, podedes poñer calquera, vale? Isto é un exemplo só. Entón vou ao Valle Inclán. Imaginadevos que eu quero saber cantos docentes teño diante de min que pidan o Valle Inclán de Pontevedra, vale? Entón, como teño que facer iso? Primeiro, voume ao buscador de centros, vale? O buscador de centros, en Google poñedes buscador centros e do Xunta, xa vos vai aparecer esta primeira ligazón, e entrades, este é o buscador de centros, vale? Entón eu aquí vou poñer Valle Inclán. Hostia, chámase Valle Inclán, seguro. Cambiou de nome ou algo?
Espera, a ver se é polo guión. Era polo guión. IES Valle Inclán Pontevedra, aquí está, vale? Isto simplemente o fago para copiar este código de aquí. Este código de centro. Vale, teríades que copiar o código do centro que vos interese mirar. E volvedes aquí. E aquí onde pon código do centro ou localidade, fixadevos que tamén podedes meter códigos de localidade, por se vos interesa saber as persoas que tedes diante para unha localidade concreta. Entón eu meto aquí o código de Valle Inclán de Pontevedra, vale? E agora selecciono a miña especialidade. Galego. E se agora busco, a aplicación o que me vai devolver é todas as persoas que teño diante que piden antes que a min o Valle Inclán de Pontevedra. Entón aquí pois non estou tan mal posto para o Valle Inclán de Pontevedra, fixadevos, porque teño esta persoa diante que, lóxicamente, bueno, aquí enseñovos un pouco como se facirían estes cálculos, vale? Así, máis ou menos, a patachá, vale? Esta persoa ten 109 puntos e pide o Valle Inclán. Entón, voulle cotillar as peticións e vexo que pide a cidade de Pontevedra, pero pide estes dous centros primeiro. Entón é probable que, como ten moitos puntos, lle den a Xunqueira. Entón vou pensar que esta persoa, pois igual me pode saltar. Isto é moito deducir, vale? E pois teño aquí unha con 54 puntos e outra con 45 e despois xa iría eu, porque eu teño 30... non me acordo. 39, creo. E entón así é como se pode cotillar isto de ver as persoas que tens diante para un centro, vale? Podemos probar para unha localidade, eu que sei, un código de localidade. Se queredes os códigos de localidade, podedelos coller na página web do CADP, por exemplo. Aquí en anexos, na página web do CADP, centros e localidades de secundaria. Aquí está. Entón, pois vou coller o de Lugo, que é o que me interesaría a min. Entón, o código de Lugo cidade é este. Entón copio. E agora volvo ao CXT. E cambio este código polo de localidade. E volvo a buscar. E claro, aquí xa teño moita máis xente que pide Lugo, xa non é un centro concreto, entón fixadevos. Eu estaría, pois, aquí, despois desta María Aurea. E así é como se pode cotillar isto. Queredes que probe Paverín? A ver, 38. Vou probar Paverín. Non é ese código, Alberto. 32, 320, 85, 14. Faltache algún número? Non me sabe, Verín. Pero bueno, pode buscarlo aquí. A ver. Este. A ver, Alberto, se teño posibilidades de ir para xunto túa. A ver. Vamos mirar Paverín. Bueno, Paverín vou directo, Alberto, de cabeza Paverín, E po teu centro que me puxeches aí... Po teu centro... Debe ser un número enteiro, eso que me sobra un espazo. Vou de cabeza tamén. Vou pedir Paverín para ir para xunto de Alberto. Queda un pouco un pouco lonxe, pero non me importaría traballar con Alberto, a verdade. Non sei se me queredes preguntar algo máis do CXT, porque penso que xa vos ensinei como se renuncia, como se reclama, xa vos ensinei cantas persoas tedes diante, como ver as peticións, o baremo. Quédame ensinarvos aquí as vacantes, por certo, se non as vistes, podedes consultar as vacantes aquí nesta sección, vale? Por exemplo, da miña especialidade de galego, busco, apareceme todas as vacantes que se adxudicaron no CXT. As vacantes, non as resultas, as vacantes. Vale, todo isto por aquí, podelo buscar con calquera especialidade. E despois tedes aquí isto tamén de listaxe de resolución, que é bastante interesante porque podedes ver a adxudicación e consultala máis doado, pero de momento non funciona, non sei por qué.
Non sei se é que se olvidaron e non o van poñer, pero en principio isto debería funcionar. E aquí non funciona absolutamente nada, porque probei pola mañá e nada, manda seleccionar a resolución, entón supoño que o acabarán poñendo, e xa vos digo, cando poñan isto aquí é unha maneira moi sinxela e moito máis cómoda de consultar a adxudicación que no famoso PDF este que nos móviles nin se ve. Entón isto, de momento, non funciona, vale? Había unhas preguntas por aquí no Discord. Quen me etiquetou? Quen me etiquetou? Foi para darme as grazas, vale. Moi ben. Había algunha pregunta aquí do CXT, entón... por certo, por que vos deu agora por poñerme isto de oposicións? CXT? Unha cousa moi rara aí, pero bueno. Non pasa nada. Unha pregunta, o próximo curso no CXT... Bueno, vamos, que lea a secretaria, que xa estaré descansados de oír a miña voz. Gloriam ha dicho CXT una pregunta. O próximo curso no CXT van sair as prazas esas de adxudicación polo novo decreto. Penso que en decembro cando i con acento a salir ese concurso oposición para as prazas que me refiro, non é se aí o nome técnico delas, perdoa, sairán xunto coas xubilacións no próximo CXT. Grazas. Pois non sei, moita xente fai esta relación das prazas do CXT coas prazas de oposición. Non sei se van sair ao CXT, se non van sair, nin entendo moi ben tampouco porque se fai este tipo de relación, porque é como se me decides que un ano que houbo 83 prazas de galego, pois que teñen que sair 83 prazas ao CXT. Para que saen prazas ao CXT ten que haber un requisito, hai uns requisitos. Unha praza que sae a oposición despois pode ser unha praza provisional, que non sei. Non sei, non entendo moi ben esta similitude que facedes, xo expliquei, xo preguntei a xente de arriba e tampouco entendía moi ben esta similitude que facedes das prazas do CXT coas prazas da oposición. Entón, non vos podo dicir máis que iso. Que non é moito, pero... Esta tamén é do CXT. Breogancho ha dicho hola. Son funcionario en prácticas e non me deran praza definitiva este ano. Porén, segundo os meus cálculos, estou de quinto na reserva. Especialidade de lingua castelá. Cantas posibilidades habería de que se corra a lista e se me acabe adxundicando un destino definitivo este ano? Que é o que determina a lóxica? Que ten acontecido a outros anos? A ver, eu entendo que o do CXT vos produza inquedanzas e que queirades saber o que vai pasar para que ninguén pode adivinar o futuro, vale? É dicir, ninguén che pode dicir seguro que estando no posto quinto de reserva que che vai andar ou non che vai andar. Iso non o pode dicir ninguén porque ninguén sabe se vai haber máis vacantes para a definitiva que poidera ser, se vai haber menos que tamén poidase ser. Iso sí, se son menos, grazas a un sindicato que non vou dicir cal é, conseguiuse que se quita unha vacante que saiu nas provisionais para que se quite na definitiva, teñen que xustificar al dedillo o motivo de por que se quita, e estar ben xustificado, lóxicamente, vale? Entón, é máis frecuente que apareza algunha praza máis, vale? De feito, xa vos lo dixen aquí hai pouco. Hai cousa de 4 ou 5 días, en Coruña, a inspección enviou máis vacantes para o CXT. Entón, poden aparecer máis vacantes daqui a adxudicación definitiva? Sen ningún problema. Podería desaparecer algunha? Podería, pero xa é máis difícil, polo que expliquei hai un anaquiño. Boas, levo pouco en Galicia. Carro de Fuego, mira, vouche dicir unha cousa. Levas pouco en Galicia, así que hai que agradecerche que fagas o esforzo de escribir en galego. E teño que dicilo porque eu son unha canle que pertence ao equipo de Twitch en galego, entón mola moito ver que alguén me di boas, levo, aínda que digas pouco, non pasa nada, porque levas pouco tempo en Galicia. Que é exactamente unha resulta? Pois mira, unha resulta... Inténtalo, pois moi ben, sigue intentando que acabaralo conseguindo, calquera día vexote na escola de idiomas sacando aí un C1. Que é unha resulta? Unha resulta, imagínate que eu teño o meu destino definitivo en Betanzos, no IES As Mariñas.
vale? E imagínate que eu pedín no CXT pois, un centro de Lugo que ao final mo dan, vale? Entón, a miña praza de Betanzos, como eu cambio para Lugo, esa praza de Betanzos queda libre. E, en vez de chamarse praza libre, chamase resulta. É dicir, as resultas son as prazas que deixa a xente que se move. A xente con destino definitivo que se move para outro destino, deixa unha resulta. Esas resultas poden axudicarlles a outra persona do CXT ou pode que desapareza porque as amorticen e as boten a dormir. Vale, iso é unha resulta. Entón, esta xa contestei, penso que lle din bastante explicacións. Vale, esta é de oposicións, así que queda para outro día. Seguramente o luns que remata o prazo das oposicións, estarei aquí en directo o luns como último día das opos, é o último día que vou falar de oposicións nunha temporada. Gracias a Dios. Esta é sobre o CXT, a ver. Laura ha dicho una preguntiña sobre o CXT, sabedes se poden ampliar prazas. É dicir, dar un maior número do que acaban de publicar na provisional. Eu acabo de explicar, non Gracias. fai falta que volva a repetir que sí que podería pasar. Isto xa é de oposición, xa estas todas son de oposición xa. Vale, non sei se me queredes preguntar algo máis sobre o CXT. Vou lembrar, mañá teredes aquí en directo a Alberto. Correde a bola, comentade no centro, que isto a xente vai interesar. É dicir, Alberto vai vos explicar unha forma de saber o voso destino definitivo antes de que saia a adxudicación definitiva. Que parece unha cousa así sinxela dita, pero é bastante complicado. Sen ese Excel, para que me entendades, sen ese Excel, eu diría que é imposible, a non ser que fagas ti os cálculos a mao, saber para onde te van mandar, porque claro, se renuncia unha persoa soa, sí, é fácil calculalo, porque só houve unha renuncia, pero se renuncian 20 persoas, ponte ti a calcular a onde che van tocar. Entón, se che fai un Excel automáticamente, pois eu penso que é algo moi guai. É que a mí moloume moito cando fixen o de galego. Iso sí, Alberto supoño que vos explicará tamén que para facer os Excel, el non nos fai de todas as especialidades. El vai vos explicar mañá como vos tedes que facer o Excel da vosa especialidade. Despois poderos poñer de acordo con varias persoas para que non vos leve tanto traballo ou para que vos dean menos. Pero iso que ides ter que colaborar ou facelo vos mesmos, vale? Non é tampouco algo que vos vai a levar 2 días de traballo, para que me entendades. Cando se poderá saber a xente que renuncia? A xente que renuncia, xa vos expliquei antes onde se vía, vese aquí nas instancias, en listaxe de instancias. Vou escoller agora unha especialidade calquera, vale? Bueno, este non porque é euskara. Vamos a escoller filosofía, por exemplo. As renuncias, podedelas ver aquí, onde di renuncia a concurso, vai haber xente que empece a aparecerlle aí un sí, entón esa xente renuncia. E pódese ver as renuncias desde mañá, calquera día, porque as van metendo pouco a pouco. Entón, comezou o prazo hoxe, o último día é 1 de marzo, efectivamente. Entón, iránse vendo pouco a pouco aí que aparecen renuncias, vale? E probablemente a partir do 1 de marzo aínda sigan aparecendo algunha máis, vale? Porque 1 de marzo remata o prazo, pero vai haber moita xente e imaginadevos que eu non entrego a miña renuncia todo día 1, pois eles igual non a xestionan ata o 3 ou o 4, ou o 20. Acabasme de alegrar a vida. Pensei que ian ser 2 meses de angustia e acabo de ver a luz. Por qué? Porque estou dicindo do Excel. A ver, Lucía, non é por fastidiar, pero algo de angustia sí que vas ter, porque claro, vas estar continuamente a ver se hai renuncias, entón cando vexes unha renuncia nova vas a dar outra vez, a ver se te cambia o destino, se te cambia o destino, se non che cambia, dicir, o Excel digamos que che dá como non sei, xo verás cando o faigas, Lucía, porque é difícil de explicar a sensación que tes cando tes iso no teu poder, é que non sei como dicilo. Bueno, Alberto, estou expoñendo o listón alto, Estás vendo que lle estou dando moitas expectativas á xente, pero é verdade, eu conto pola miña experiencia, eu flipei moito, é que flipara moitísimo cando, hostia, espera, tereino por aquí. Igual teño, a ver, igual ainda o teño, Alberto, me cago na hostia, aquí está. A ver que sai aquí, madre mía. Bueno, mañá xa vos explicará, Alberto, no, pero aquí estas renuncias que aparecen é porque as metín eu manualmente. Pois está o botón por aquí, que non me acordo onde era. Era aquí, non? Non.
Bueno, este non sei onde era o botón xa. Ou igual este ni no ten. Non sei. Bueno, este vai ser o Excel que ides ter mañá, pero non vos adianto máis porque xa vos dirá Alberto como se fai todo isto. Vale. Creo recordar que non se anexa a documentación en chave 365. Xa consultan se te presentaste anteriormente ás OUPOS, non? Marrocer, se te presentaches, por exemplo, o último ano, cando abres a instancia, abaixo á dereita xa tes a opción de copiar directamente a instancia. Se a copias e a presentas así, vai estar ben. E, efectivamente, se te presentaches en anos anteriores e aceptas que che consulten a documentación de anos anteriores, non terías que achegar nada. Tamén che digo, eu hoxe vin unha persoa que autorizou a consulta e ademais anexou todo na sede electrónica igual porque non se fiaba. Se queres facer iso, facedo tamén. Hai xente que todos os anos por estas datas me escriben para facer o Excel da súa especialidade arriba onde pon CXT ao lado de axuda. Espera que volvo a abrir. Ao lado de axuda. Non me aparece, Alberto. Eu penso que isto... Como dixaxe, a ver? Ao lado de axuda. Non me aparece nada. Non debo ter... sí, aquí, CXT. Dios, estou tranco, Alberto. Aquí, imaginadvos eu que sei. Dimos facer unha proba para que vexades como funciona isto. Non sei. É que xa non me acordo como se poñían as renuncias, nin hostias, é que non me acordo. Pero bueno, a asignación sería aquí, calcular a asignación, e entón requires autorización, continuar. Teño que escoller aquí a conta. Google, configuración avanzada. Continuar. Permitir. Vale, entón, en teoría xa recalculou. O que pasa, claro, non fixo nada porque non lle metí nada. Pero bueno, mañá xa vou explicar Alberto ben, porque eu xa tampouco me acordo ben. Aquí pon que está en execución a adxudicación, e cando acabe, pois, cambiaría algo se eu escribir algo para non escribir nada, vale? Despois preguntaba por aí alguén que ten, ou di alguén que ten Pislucos, di que ten pinta de ser moi complexo. Non te creas que é complexo, leva un pouco de traballo meter os datos, porque todos estes datos telos que meter ti manualmente, é dicir, pero o de meter manualmente é fácil porque é copiar todo a saco, sabes? O sea, tampouco leva un tempo, pero valo facer con gusto, como di Alberto, só é copiar e pegar. E valo facer con gusto porque che vai a vida nisto. Eu fixero con moito gusto, xa vos digo. Bueno, hoxe imoslle facer unha raíz moi guapa a Lobeira Today. Hoxe imoslle facer unha raíz moi guapa a Lobeira Today, dicía, porque está con un docente. Hoxe a Lobeira Today ten de invitado a David Madialevo, que fai unhas cousas en GeoGuessr, ou como se pronuncia iso, moi guais, que vos invito á súa canle se non a coñecedes, Madialevo se chama. E xa vos digo, imos a facer unha raíz, ímonos para aí, e mañá espero vos a todos aquí, comentade no centro, que vai estar Alberto, que vai explicar como se fan os famosos Excel do CXT, que seguro que nos centros saben de que vai a cousa. E entón, nada, iso, decidires que é aquí, na canle de Twitch de Pablo Rodríguez Vila, e xa está, é que todo é gratis, está sen monetizar, e está invitado todo o mundo que queira vir aquí, vale? Ala, veña, ímonos para o Lobeira Today, e eu vou cear un bocadillo de xamón, que teño moita